vergüenza. Es horrible esto, pero bueno, intentaré defender. Vale, alumnos ou recén graduados. ¿Sí? ¿Algún por ahí? Vale, pues esta charla va para vosotros, básicamente. Non sei se coñecedes o docu dos Talking Heads, ou isto Making Sense. Vamos, está super guai e recomendo fortemente, a todos os niveis, pero a nivel diseño é fantástico. Eu non son ninguén, non teño ningún traballo, teño algún premio, pero tampouco teño nada relevante. Entón, o que sí que teño son recomendacións de dedicarme 30 anos a este mundo e de estar aquí 30 anos sendo muller. Porque moitas veces este oficio noso tende a sacarnos cando chega unha idade. Parece que todo novo como que funciona mellor, non? Entón, eu o que quero compartir con vos hoxe é, joder, o que eu lle diría a Patricia cando estaba empezando, que son cousas que diredes, a ver, señora, isto é broma, bueno, pues igual un pouco sí, non? Entón, si que intento facer, gustame moitísimo este docu, e vou todo o rato facendo como un paralelismo, sabes, co documental e un pouco co traballo. É un concerto filmado no 84, é unha obra maestra audiovisual, de verdade que tedes un mundo por descubrir, non? O título Deixar de ter sentido formula unha declaración artística, Van quería romper coa lógica tradicional do concepto de espectáculo e desmontar a idea de sentido e ego na performance e centrarse na enerxía pura. Iso é un pouco que veño a defender aquí, que a veces como que nos flipamos demasiado, sabes? E non estamos facendo nin estamos operando, nin está ocurrendo nada dramático para entregame la Rusia, por Dios, que non pasa nada. En realidade, se fixeras outro traballo desde as 9 da mañá non estaríamos aquí, non? Pero bueno, vale, perfecto. Entón, este docu influiu na arte, na publicidade, no deseño e mesmo na cultura de marca, unha peza sobre a autenticidade como acto creativo. Esta camiseta que levo se de Sitges é mi pasión, que é el cine fantástico. Entón, eu vou defender toda a presentación que dá igual que teñas 51 anos, que todavía podes seguir gozando moitísimo o proceso creativo, non? É que tampouco hai que escondelo. É dicir, a min gustan as pelis fantásticas e os zombis. Se ahora entrase unha horda de zombis, yo sabría dónde colocarme para sobrevivir en esta sala, cosa que igual vosotros non. Entón, quero defender iso. É verdade que, e non sei se é pola idade, que teño claro que o importante pasa despois do traballo. Pero as horas que estemos no traballo, polo menos que sexan o máis, non sei, o máis saudables posibles mentalmente, non? Empezamos. Este documental empeza el saindo e dándolle play a un radiocassette e pouco a pouco en todas as cancións se van sumando os músicos e se van sumando os instrumentos, non? E gustábame poñeros un pouco a miña biografía, que non me vou parar demasiado. Estudiei no Centro Español de unhas Profesiones, foi un timo, o sea, aquello foi un horror, non aprendí absolutamente nada, un desastre absoluto, non tiña nin siquiera homologación oficial. Así que cando chego a facer prácticas a José Luis de Filocomunicación e dime que o primeiro que teño que facer unha reunión na xunta, digo, como? Perdona? A donde? É un ano de prácticas que está moi guai porque de repente como que te sacas a tontería de enriba e empezas a currar, non? Despois paso a Coruña, soporte gráfico, que era un estudo que habían montado a medias BAP Conde e o que era intermedia. Foron 2 anos facendo exclusivamente arte final. Yo sabía lo que era un arte final, non tenía ni idea. De feito, o primeiro arte final que fixen, había unhas modificacións de texto e dixen, bueno, é arte, é o final, xa está feito, non teño que facer nada máis. E o tipo de imprenta dixo, estás de coña, non? Está todo en baixa, en RGB, non ten sangrados, isto é unha broma. A priori, sei que pinta fatal 2 anos facendo arte final, pero é verdade que ao meu ordenador chegaban os traballos de 2 equipos creativos. Entón, para min, valoume de moito ver como traballaban, como solucionaba a BAP Conde e como solucionaba intermedia. E gustoume moito traballar. Que pasa? Que chega un momento, despois de 2 anos, que o único que faz é arte final, esa como que xa non podes máis, non? Pero é importantísimo ese traballo de preimpresión, porque aínda hoxe que traballo con xente moi nova, de repente
non saben ben como colocar, non? Acabamos de facer un catálogo a dúas tintas, en plan, esta imaxe de detrás, blanco e negro, do outono, como a preparo, entón ese tipo de cousas son importantes. E eu sempre defendo incluso poder traballar nunha imprenta, se é posible, durante unha época, porque é boísimo para o traballo, non? Despois paso ao grupo Vía Peconde, aquello era la mina, basicamente, o sea, as horas de traballo non era ni medio normal, entrabas ás 9 da mañá, seguro que cambiou, ahora son sitios increíbles, non seré yo porque isto está grabado, quien diga lo contrario, pero cando traballaba, entrábamos ás 9, saíamos, quien salía antes de las 11 de la noche era un afortunado, pero increíble. Entón, bueno, para que te vale? Pois para coller callo, para saltar a corda a límites insospechados, para saber como se fan millones de troqueles, millones de propostas, para defender en reuniones, para facer un montón de cousas. Recomendable? Non sei, la verdad é que aí cada un que valore. No 2002 teño unha anécdota que se chama Teresa, entón nace unha filla, digo, me gustaría verla alguna vez en mi vida. Entón cambio a idea, a creatividade. Aí aprendo moitísimo de comunicación institucional, porque traballa moitísimo para institucións, de preparar stories, de facer campañas, é moi boa época, son 6 anos moi bons. Non sei por que a min o corpo de repente paso como ciclos de traballo, onde de repente, non sei se vos pasa a vos, que de repente cando pasan, non sei, 7, 8 anos, dices que xa fixen todo o que tiña que facer aquí, xa fixen todas as campañas, xa fixen todos os deseños, non? E paso a imaxe, en imaxe duro 3 meses. Por eso esto se titula Stop Making Sense, porque esto no tiene sentido de ningún tipo y no pasa nada porque el girito final, cuidado con este girito final. Estou 3 meses porque un compañeiro de Vía Peconde se va a Madrid e gaña unha conta nacional. E dime, tía, quero que deixes todo e curres para min en remoto. E digo, no, e me dice, te triplico el sueldo. E digo, sí que puedo, sí que puedo. Entón, nada, estou currando unha conta nacional, indo a Madrid, bueno, ao final, pelexeando, pois sacando os medos, intentando presentar os traballos, collendo callos, sabendo tamén cando tes que un pouco reaccionar nas reunións, que tamén é importante, non? Despois desta época de quíntuple, colaboro con Luisa Castiñeira e con Lucía Pita en Mar de Mares. Éramos freelance, porque eu xa empezaba a facer moitos traballos de freelance. E en ese festival coincidimos as tres. Coincidimos moi guai, a verdade é que era moi guai. Eu estaba cansadísima de estar en mi casa en pijama. O sea, era como, necesito a alguén con quien comentar Gran Hermano, OT, esas cosas que nos pasan los lunes, que si estoy en mi casa non va a ser posible. Entón dixeron, bueno, Luisa dixo, pero por que non collemos unha ofi, ainda que sexa solamente para vestirnos e baixar? Digo, bueno, pois veña, collemos unha ofi. E resulta que o que antes eu iba aos clientes a decir, fago deseño, de repente eu podía decir, tamén podo facer a prensa e tamén podo facer as redes. Entón empezaron a aparecer proxectos moito máis globais, e é o que pasa con The Office, que empeza a crecer e empezamos a ter proxectos máis globais, non? Facemos, pois, os festivales noroeste super divertidos, facemos un montón de Cine Europas, facemos un montón de traballos, non? Pero me vuelvo a pasar eso. En el 2025 fai nada e como que de repente digo, xa non aprendo nada. A xente dirá, bueno, a xente non, o da asesoría dice, pero que haces, señora, que hace? O sea, tiene usted su marca, le va de puta madre, tes uns ingresos estables, ¿qué haces? Digo, es que tengo un correo de costa, que si quiero jugar con ellos. ¿Cómo? Entonces digo, es que aprender. Mira que eu, joder, donde estou xa podía seguir, teño unha carteira de clientes, se vai me ben, pero decía, joder, aprender. Sabes, ver de repente como traballa outra xente, que programas usa, como saca as campañas, como meterme na parte de branding que eu non controlaba tanto, non? E desde 1 de setembro estou en Costa. O sea, é como que de repente deixo o meu proxecto que codirixo coas miñas compañeiras e paso a ser asalariada nun estudio. Estou contentísima. Bueno, el primer mes foi horrible. O sea, es que mi compañero tiene la edad de mi hija. Que yo que me olvidé, o sea, y unos programas, unas sillas, unas cosas que yo llegaba a mi casa y solo, o sea, me ponía en la cama y miraba para el techo así. En plan, yo no puedo hacer nada más, o sea, hoy no puedo hacer nada más. Pero aprendo moitísimo, de verdade que quero trasladaros que
os camiños non sempre ten que ter sentido. Hai que escoitar moito o corpo. É dicir, bueno, pues igual ahora toca isto. O sea, dentro que non estemos en un hospital con unha bolsa de quimio atada, todo o demás se pode solucionar. Entón, vamos a ver como que é o que me pide o corpo, non? Entón, este é o meu premio, este é o meu aval, o sea, por vieja. Eu podo falar aquí por haber traballado 29 anos que fixen o reconto en 9 meses. Entón, é un decálogo. Son 10 aprendizaxes que eu diría a Patricia que está empezando. Entón, é o que lle diría, non? O sea, isto, que parece unha tontería, pois non sempre pasa. Entón, trata ben a xente, sempre. Sé educado, sempre. Porque non estamos facendo nada importante. Por un mesmo, primeiro, e segundo. Isto o digo de corazón, porque é moi probable que esa xente que agora mesmo son compañeiros vosos, en 10 anos, sean os responsables dun departamento. Entón, hai que tratar a xente ben e hai que tratar a xente con educación. Porque nada do que estamos facendo é tan importante como es que el timing, el non sei que. Spoiler, non. Hiciste mal tu trabajo e ahora non llegas. 100% é así. Entón, intentar sempre, no posible, tratar ben a xente. Eu, por exemplo, unha cosa que facían de Office sempre era responder todos os correos electrónicos que chegaban de currículos de xente. Porque eu fun esa persoa. Eu non teño, porque chegaban moitísimos. Pois eu intentaba sempre responder esos correos electrónicos. Grazas, non estamos buscando a nadie, pero sorte, ojalá que te vaya bien, sabes? Entón, esas cousas que parecen tonterías son importantes. Hoxe se estrea Cine Europa, un modo de tratar ben a xente coa que traballo, intento sempre colaborar con un montón de xente e pechar o máximo posible o traballo antes de que chegue a xente que vai a colaborar comigo. É dicir, se eu teño que facer un vídeo para Cine Europa, preparo un story. E preparo un story a 1 milímetro. É dicir, non vou deixar que despois, cando chegue o vídeo, co difícil que é modificar un vídeo, perdón, que voy a sacar aquí isto, non vou deixar que ninguén, bueno, vamos a intentar que cando chegue ese vídeo o cliente diga, vale, e se quere cambiar algo, eu diga, aquí estaba o story. Entón, sempre que poidamos, coidar o equipo, porque entón o traballo xa é a primeira. E quería colaborar con vos, bueno, aquí, o sea, compartir con vos o resultado final. Non aparece. Mirar hacia allí. A lo mejor no quiere aparecer. Qué pena, porque quedó chulísimo. Non va. Bueno, non pasa nada, seguimos. Unha pena, que porque quedou super chulo. A ver agora. Vale. Outro modo de tratar ben a xente e coidar os equipos cos que traballamos é, por exemplo, sempre escribir o que despois voulle pedir, en este caso era a un vídeo e en este caso era un ilustrador. Eu, por exemplo, para facer o cartaz do FIOL 2023, redactei todo primeiro. E o cliente paso para que aprobe o cliente. É dicir, non facemos eso de decir, vamos a hacer unha ilustración con Laura Toba para el... No, vamos a hacer isto. E lo que proponemos é isto. É ok? Por qué? Porque o que non se pode é despois como decirle, es que al cliente non le gustou, hai que hacer este cambio. Non, isto estaba por escrito. Entón, o ideal é que ocorra o que estaba por escrito. Vale, entón, como era un ano que eran todos os eventos eran como moi tristes, era como bueno, non sei, como moi gris, o que propuxemos para traballar con Laura Toba é un abrazo comunal. Un abrazo de toda a xente de Carballo, un abrazo tamén dos artistas, un abrazo tamén da cidade. E iso foi o que primeiro redactamos e que despois preparamos en bocetos. Entón, que pasa? Que ti vas acompañando o teu equipo. E cando chega o cliente di, vale, ok, xa o vimos en todo o resto do proceso, non? Este é o resultado final. E despois quería compartir con vos tamén isto. Eu normalmente o que fago cando traballo con ilustradores é sempre pedirlles, digamos, consultar con eles por onde vou cortar a ilustración. Eu xa sei que isto é unha tontería, pero que a xente o agradece moitísimo. É dicir, estas cousas son moi importantes, non? De dicir, mira, vou facer unha cabeceira, onde queres que corte, por onde queras que vaya, non? Entón, este tipo de cousas son importantes. Xa, isto é unha movida.
pero es que nadie responde, o sea, es moi difícil. E de verdade que hai que responder os correos, porque os clientes quedan tranquilos, pero non hace falta responder en plan, aquí está el trabajo, no, simplemente un recibido, ou agora non me podo poñer, pero unha semana podo poñerme, como ves? É dicir, bueno, eu xa sei que non o vades creer, pero o punto 2 e o punto 3 fixeron que eu teña o cliente máis importante que podo ter a nivel institucional da miña carreira. Por qué? Porque sempre me di, ai, non, é que contigo estou tranquila. É dicir, son uns básicos que hai que cumplir. E de verdade que parece unha tontería, pero non o son. É dicir, cumpre prazos. Eu sempre digo o mesmo, cuidado co prazo que das, porque o prazo que das hai que cumplilo. É dicir, evidentemente, un día pode ser que unhas cositas del estómago, pero un día. Pero normalmente hai que cumprir os prazos. Spot, sí? Vale, veña. Vale, isto todo sae de 4 fotos, de banco de imaxe. Todo é animación, e todo preparou ela, quedou totalmente maravilloso. É unha pasada de curro. Vale, estábamos no 3, non? Cumpre prazos. Pensa ben os prazos que entregas, porque para o cliente é importante, pero se o que pensamos, a nós tamén nos pasa. Cando un proveedor di, ou un colaborador di, non te preocupes, Patrio, sobes tes os bocetos, ti xa quedaches co cliente para dicirlle, bueno, igual o sobes non, pero venres tes os bocetos. Entón, responder correos e cumprir prazos son o que me leva a mí a traballar para o Concello de Madrid. Por qué? Porque hai unha tipa que eso o premia moitísimo a seguridade. Evidentemente, o traballo non está mal feito, pero non haberá xente en Madrid que poda facer este traballo. Pero que lle pasa a ela? Non, tes que ser ti. Tes que ser ti, por qué? Tes que ser ti porque respondes aos correos, porque cumpres os prazos, porque cando quedas en algo chega, evidentemente despois hai que facer ben o traballo, non? Fixemos varias campañas, entre delas esta do Ano Sabatini, e logo íbamos por la Gran Vía e veías toda a campaña e decías, guau, increíble, es amazing, o sea, total. E funcionou fenomenal. Pero por que funciona? De verdade, que creo que o 60 é o compromiso. E o vexo no día a día, sabes? Eu cando empezo a traballar con alguén que me di esto te o sobes, e o sobes me dice, perdona, es que tuve la junta. Dije yo, uff, o sea, uno sí, lo entiendo, pero cando pasa eso é normalmente porque non pensamos previamente. Isto é unha parte importantísima. Outro traballo que fixen para eles, que gustame moitísimo, é o Betty High. Non sei se coñecedes o Betty High, que é este frontón, que como a realeza veraneaba en San Sebastián, pois en Madrid había moitos frontones de pelota vasca. Este estaba totalmente abandonado, estaba así. É unha iniciativa cidadana, pelexou para que se reconstruíra, non? Este é o resultado final de como quedou o frontón rehabilitado, non? E de repente hubo outra vez partidos de pelota vasca, que a mí me parece moi increíble. Isto pasa no centro de Madrid, que é impresionante. Entón, isto foi a semana pasada, que Rosalía digamos, a entrevista con Apple Music, elixeu este sitio para facer a entrevista. É que é un sitio increíble, de verdade. Entón chaman e din, Patri, queres facer a imaxe corporativa de Betty High? Bueno, pues se te pones así, pues vale, pues voy a hacer esa imagen corporativa. Pero de verdade que hai moitísimo en que confían en mí, básicamente. Entón, xa sei que isto parecen tonterías, pero non o son. Esta foto nos parece increíble, de las raquetistas de primeros de siglo. Es que es amazing, de verdade. O sea, non sei, a mí parece moi increíble. Entón, que preparo? Digo, vale, pois veña, vou coller a forma do frontón, a ver que podo facer por aquí, e tenía claro que había unhas pelotas. Entón dije, bueno,
pues igual lo podemos conectar por aquí e logo nos lo podemos pasar genial tirando pelotas por todas as gráficas e con todo o traballo que fixemos. Bueno, isto falar do meu traballo, xa está. Vale. O 4, TCRD, colabora e volve a colaborar. É básico, é maravilloso. Non temos que facer nós os traballos. Estos traballos que ides ver agora, sí que é verdade que os monto eu gráficamente, pero o traballo sempre é mediante colaboradoras. E un vicio, O sea, unha vez que se empieza, logo ya non se pode parar. Porque de repente, cando chega un briefing, dis, hostia, pero que este... Mira, por exemplo, este. Prudenta tú, para o cartado BNG. Eu recibo un briefing que, Patri, temos dúas vías. Unha, a contestación da implementación de Altri, por outro lado, Ivano Castelao. Falo con Prudenta tú, te apetece hacer isto? Pa adiante, por suposto. Entón, eu diseño a miña idea, que era un Castelao, que está tirado, ademais eu pensaba como nunha toma cenital, para que se vira como está orgulloso do que está facendo o resto de xente, non? Entón, pasan estas cousas, que de repente a túa idea, o que ti tes na cabeza, vas vendo bocetos, vas colaborando, vas chequeando, non? Porque, por exemplo, antes, estos que están co el cartel aí como que tenían uns panos así super anudados e tal, e dicen, non hace falta todo eso, podemos limpiarlo un pouco máis, non? E pasan estas cousas maravillosas, e colaborar sempre é crecer. Bueno, Carlos Arrojo, claro, es que cuidado, cando chega Ricardo Velázquez Bosco me din que a figura principal del o Palacio de Cristal, digo, bueno, es que ilustración geométrica tiene que ser esta persona sí o sí que prepare. Entón, como se fai isto? Es moi sencillo, se coge el teléfono, se llama e le dices, mira, tengo este trabajo, este es el presupuesto, ¿te gustaría que colaboráramos? Esta é a miña idea, isto é como vai funcionar. E funciona fenomenal. A verdade é que é unha maravilla, porque os traballos de repente, como que, non sei, como que suben 4 escalóns. Non tens que ser ti, pode ser ti, pero non tens que ser ti, non? Julia Lago, claro, que ten ese caos maravilloso. Esta edición de Cine Europa baseábase en esa película de un mundo tolo. Entón digo, con quen podo traballar para que de repente se vexa esa locura do que significa esa película? Pois Julia Lago. Entón, empezas a traballar con esta xente, é maravillosa. Lua Mosquetera, mi profe de bordado, eu veía, ela non traballa moito en ilustración, pero eu veía como conceptualizaba as fotos en bordado. Entón dixen, tía, temos que colaborar, temos que facer isto. Entón ti recibes o briefing do cliente e dis, pois mira, queremos que facer esta colaboración. E de verdade que o traballo sube, pero de un modo increíble, é maravilloso. Ya, este es importante. Ya lo siento, ya lo siento. Porque parece que estamos inventando la vacuna de, non sei, o sea, eu defendo ter ímpetu no traballo, pero ás veces me sento con xente que dis, pero vamos a ver, señores, que non estamos haciendo, non estamos operando, ni estamos, o sea, isto é importantísimo. E ademais, sabedes por qué? Porque a min pasoume xa varias veces en reunións donde me decato que a xente non quere escoitar. O que quere é que a escoites. Sabes? Non lle interesa o que ti teñas que decir. E eso non avanzas. Se te pasa isto, non avanzas. Tens que ser capaz de soltar. É importantísimo esta parte. Mirade, o último traballo que acabo de facer, que é este Cine Europa, aquel era meu boceto. E a miña compañeira de Costa dixo, Patri, isto se cae. Hai que darle máis, hai que meter outro tipo, hai que darlle máis volumen, hai que engrandecer isto. Levo 10 anos traballando en Usoa, é dicir, levo 6 anos facendo Cine Europa. Se for outra persoa diría, a ver, perdona, lleve Cine Europa. E non, é a verdade, é que o traballo mellorou moitísimo. É fantástico unha escoita activa, pero non sei por qué na nosa profesión parece que estamos facendo la cura del cáncer, e non, estamos facendo isto o mellor posible, evidentemente, pero é importante. A mí pasoume nunha reunión en Inditex que me conta a persoa que quería escoitar e da que non quería escoitar. E a persoa que non quere escoitar non avanza. E non sei por qué, isto do traballo é unha pena, pero levamos a valía persoal. Non é mi cartel, pero soy yo tamén. Non, está guai o que está dicindo esa persoa, e está fenomenal o que está dicindo esa. Despois ti recolles o que ti queiras, pero é importante ter esas visións.
Isto para min é importantísimo. Isto non deixan de ser os meus recomendacións. Seguro que haberá outra persoa que teña outras recomendacións totalmente diferente. Esta é a miña vida. Sabes, pois, escoito moitísimo podcast, vexo moitísimo cine, e intento ir a todas as obras de la Marta Pazos, intento ler todos os libros posibles, tanto te veo Terminator, como que escoito a Chet Baker, é dicir, escoito todo posible, como está facendo Primavera Sound, ahora estoy apasionada, non sei se os pasa, con la gráfica del alcalde de Nueva York. ¿La visteis? Amazing, increíble. La gráfica del alcalde de Nueva York, el que acaba de ser elegido, porque é un código totalmente diferente a presidencial. Unos amarillos, unos naranjas, unas cosas que yo ya no tengo esta semana más vida, entre eso y la Rosy, no daba hecho, os lo juro. Entón, todo isto é importantísimo. Por qué? Porque despois, claro, por exemplo, te sentas con un cliente e te dicen, quiero hacer un cartel, me pasou con Figberín. Quiero facer un cartel que fale, que sea crítico pola posición que temos agora, política, polos tal, non sei que. Claro, se non te empanas de nada, va a ser difícil que podas sair desa reunión, non? Entón, para min, beber de todo isto, e de aquí vou ali, e dese libro vou a ese podcast, e dese podcast vou a ese cartel, e dese cartel, pois quen é este señor, pois quen... Entón, para mí, isto é moi importante, non? É como unha fonte, non? Mirades Entre Briefs, non sei se o coñecedes ese podcast, que é de dúas diseñadoras gráficas, unha inglesa e unha española, que está bastante guai. Perdón, que teño que... Vale. Facendo, antes de que seguir por aquí, quería facer o Big Suite do documental dos Talking Heads. El se basa moito no teatro chinés, porque gustalle moitísimo esos traxes enormes que de repente a cabeza se ve super pequena, e dai sae a idea do seu traxe. Era un pouco o que quería decir antes. Si este señor non bebiera de mil fuentes, pero non das nosas próximas, porque as nosas próximas as temos clara. Claro, me gustan as Rapans, sabes, me gustan Uno, me gusta un montón de cousas, pero hai que saírse, hai que ver un montón de cousas diferentes, non? Entón este señor de repente como decía, joder, me flipa eso, como podo levar a cabo eu para o meu espectáculo, non? Como bebo de aí? A ver si... Vale. Pois ese pequeno podcast que eu ensinei de Entre Briefs, cando estaba escoitando, unha das invitadas, era esta tipa, que é Sandra García. Ela é a directora dunha empresa superimportante de branding, non? Entón, bueno, mandei unha mensaxe de, hola, es que te escuché en el podcast, me ha encantado, me ha gustado muchísimo, estoy pensando en cambiar y hacer algo de branding, me da un miedo horrible. Y me dijo ella... Bueno, ya siento ponerlo aquí, no os lo digáis porque igual estoy infringiendo alguna ley de protección oficial, no se está grabando ni pasa nada, porque se ponen pitidos, ¿no? Si te apetece nos tomamos un café virtual y charlamos un día, muchas gracias de nuevo por tu mensaje. Llamad a las puertas, llamad, pero sin miedo. Hombre, no que te ponga un rollo de acoso, pero esto é importantísimo. Sandra, mil gracias. Entón, claro, quedamos para tomar ese café virtual e digo, oye, estou barallando a posibilidade de entrar en unha empresa que se dedica moito ao branding, eu non me dediquei moito tempo ao branding, tal. Entón, falei con ela durante unha hora e saquei a miña conclusión. Entón, chamade as portas, porque non perdemos nada. É dicir, o mundo, ao final, a non ser que nuestro tío sea de un partido político, si non é así, que non é mi caso, pois o único que podes facer é chamar as portas e volver a chamar. Sabes, sempre, facer que as cousas pasen. Porque despois nos agradecemos moitísimo este tipo de cousas, que de repente alguén faga algo así, non? Ya, esta é unha movida, Non sei como vais de errores, yo, buah. E ahora os traigo en mi top de gama, Cuidado. Toda esta cartelería la mandé sin logotipos. Toda. Bueno, estaban os logos, pero non revisei o de sobreimprimir para impresión. Increíble. Tiveron que ir con vinilos, pegando peza por peza. Sí. Esto me lo podría tatuar. Non teño tatuaxes, pero de tatuarme algo me tatuaría esto. No pasa nada, estoy aquí haciendo chistes. Bueno, ya pasó un tiempo, claro. Lloré un pouco en el momento, tal. Entón, bueno, es que estas cousas van a pasar. Entón, mellor, coñecer os programas o mellor posible.
evidentemente, pero estas cousas van pasar. Entón, aquí, que debía de levar como 40 anos aí, traballando, facendo de Dios, de repente me chama a tipa de comunicación, que, por cierto, hoxe en día é a concelleira, bueno, bien, non pasa nada, e díxome, mira, Patri, que non hai ningún logo, ninguna gráfica. Dicen, bueno, non pasa nada, vamos a intentar agradecer isto moi bien, todo sin problema, non? Entón, abrazar o erro. Isto vai ocurrir, non o podemos evitar, pero o que sí que podemos é aprender das cousas que pasan, non? Xa vou, que vou a toda a leche aquí. Vale, non te perdas. Isto é super persoal. Esta é a miña movida. Non ten por que ser a movida de ninguén. Pero sí que creo... ao principio daba un pouco de palo. Eu nací no 74 e fui a ver Star Wars al cine Riazor e pensé que me daba un derrame cerebral, os lo juro. Entón, a ciencia ficción, toda esa movida entrou en mí. E ata fai relativamente pouco, parecíame como que eso... Este rollo de diseñadora, no vies yo con mi rollito de naves espaciales, no tal. Pero bueno, non sei se por cumplir anos ou porque ya me la pela todo un pouco, pero dije, no, pero vamos a sacarle partido a esta movida que me gusta tanto, non? Entón, este é un apartado meu no Instagram, que vou colocando todo o que vou atopando sobre naves espaciales, alienígenas, todo este tipo de cosas. Bueno, está bien. Entón, un día me llama Candelas y me dice, ¿quieres hacer la presencia de Candelas en Sitges? Y yo, ¿cómo? Y colgué y dije, que me van a pagar por esta movida. Si faría esto absolutamente gratis, otra cosa que no se puede... Bueno, esto mejor que no lo grabe en esta charla, porque ya llevo varias complicadas. Vale, era 40 aniversario de Alien. Dije, amigos, pues encantada da vida de facer isto. Entón, preparei as gráficas e agora traio o meu traballo mellor de toda a miña vida. O mellor, los azucarillos. Cuidado, cada azucarillo es un que van na nave. El naranja salín, cuidado. Ya. E o vaso está ordenado, isto ninguén se decatou, pero bueno, por orden de... sargento, tal cual. Entonces yo le decía, pero está ordenado por orden, tal. Y me decía, ya está, ya pasó tu movida, ya pasó. Pero pasou isto. Empezaron a aparecer mogollón de tweets e mogollón de xente dicindo se está tuteando pouco sobre esta maravilla, esto é chulísimo, como amigos, yo ya puedo dejar esto, cerrarlo todo, ya he hecho en mi vida lo que tenía que hacer. E este año me he ido a Sitges a ver lo que significa ver 4 pelis ao día, non? Entón, cando digo, non vos verdades, o meu rollo é este, pero probablemente o vosso rollo ese a outro, da igual, non? Pero o importante é sacar esa... non sei, esa personalidade, creo, porque é verdade que despois o cliente vai dicir, hostia, pues esta de aquí que le gusta bien la ecología, que es una defensora de no sé qué, que es no sé cuánto, joder, pues igual puede hacer este curro de puta madre, porque lo entiende de puta madre, non? Entón, non vos perdades, saquedes partido, non, da vosa... Yo sigo poniendo cosas de naves espaciales, a ver si me llama alguien más para hacer campañas de este tipo, non? Pero... contoume María de Candelas que recibiron correos electrónicos durante un mes pedindo a colección de azucarillos. La colección, como si fuera una colección. Eran unos azucarillos a una tinta, o sea, no había nada más. Bueno, dúas. Bueno, a miña obra cumbre. Na DAG han traído a unha señora que su obra cumbre son unos azucarillos. Bueno, pues ya está. Ya fue. Hay que tener un punto de alegría en todo esto, no tengo nada mejor. Pero bueno, está moi ben. Este tamén é un traballo, primeiro e último, por certo, que me chamaron da Fundación porque acababan de sacar unha página web donde se ti metías o que acababas de estudiar e o que che gustaba, eles, con todos esos datos, un algoritmo super complexo, te decía, pues tienes que hacer un máster aquí. Esto es una movida que, ¡oh!, qué casualidad. Entón, nada, fixen estas gráficas como de papeles que aparecen de os tarotistas. Non me volveron a chamar, Non gravéis esta charla, por favor, os lo pido. Non me volveron a chamar nunca na vida. Este foi o único traballo que fixen. Pero, despois cheguei aquí, por favor, este vídeo necesito que funcione con sonido. Non me queda outra. ¿Sí? Vale, perfecto. Veña. O seguinte, vai. Mira, te comes un buen caldo de frenos, te echas la siesta. Cuando te pregunten si bailaches, respondes que bailé, sí, señor. Me escuchas la muñeca de chantada 3 veces.
Piensas muy fuerte en tu futuro y todo se arreglará. Hazme caso. ¿Perdona? Descubre tu futuro profesional en que no te cuenten historias.org y déjate de tomar caldo en verano. A Fundación Obra Social La Banca, comprometidos contigo. Bueno, bien divertido, bien divertido. Nos lo pasamos moi bien. Carolina é unha crack, temos outra versión máis, en vez de con caldo, con outra movida, pero foi super divertido outra vez colaborar con alguén. Estaba cagada, porque como que tiña que funcionar moitas cousas, é verdade que a xente que hubo xente aí que non, bueno, que non lo entendió mucho, non pasa nada, queda así en el portfolio e queda fantástico. Uy, ahora la vamos. Vale. Vale, estou xa no final, non quero dar máis a lata. Isto é importantísimo, escoitar o corpo. Eu sabía que tiña que cambiar, despois de 10 anos co meu proxecto, era fantástico e maravilloso, pero sí que notaba que algo tiña que cambiar e que tiña que aprender, non sei. Entón, é verdade que tardan en chegar á cabeza, non? Decisións en demasiado sentido que primeiro se sinten no estómago. Non vos preocupedes por decir, joe, que mira, era arte finalista, logo diseñadora, logo directora de arte, despois teño o meu business e agora empezo a traballar nunha empresa. Non pasa nada, non pasa nada. O importante é que estar ben con un mismo e poder aprender e poder tomar ese tipo de decisións. Nada, esta é a miña porta, patricia.portalamonde@gmail. E este Mickey Sense, xa o vin, podedes velo en Movistar. É un documental maravilloso. Até aquí hemos chegado.